A edil de Servizos Sociais, Amparo Cerecedo, anunciou esta mañá que o Concello está inmerso xa no proceso administrativo mediante o cal prevé a municipalización do Servizo de Axuda no Fogar, que actualmente se presta de maneira mixta, con 6 traballadoras municipais e máis de 20 contratadas por unha empresa privada. Nos creemos firmemente que ten que ser un servicio público, que ten que estar municipalizado, e isto é un proceso que xa levamos con el alrededor dun ano, con moitos estudios previos, estudios económicos, con entrevistas, con usuarios, con auxiliares, e todos nos levan ao mismo camiño e á mesma decisión, que para ter unha calidade do servicio é preciso municipalizarlo. A día de hoxe é un servicio, podemos decir, que é mixto, porque por un lado temos 6 auxiliares de Axuda no Fogar que están en plantilla do Concello e alrededor de 20 auxiliares máis que están en plantilla dunha empresa privada que xestiona parte dese plan. A intención do Concello pasaría por leválo xa a pleno o vindeiro mes de xullo para a súa aprobación. Aínda así, unha vez saldado este trámite, o proceso de municipalización do servizo continuaría alo menos varios meses máis, prevéndose dar por concluída toda a tramitación para os meses de setembro ou outubro. Vai ser un proceso que nos calculamos en xullo facer un pleno donde xa se dega a coñecer a toda a corporación e a todos os veciños pois o resultado desas memorias, que son memorias técnica, económica, xurídica e social. Despois, en agosto, haberá unha exposición pública, un período dun mes de exposición pública, e en setembro, pois, a partir de setembro e outubro, xa contamos pois a gestión total directa por parte do Servicio de Axuda no Fogar.